A serpe Susi 2. Susi 2 é unha serpe moi simpática. Chámase Susi 2 por dúas razóns. Gústalle revirar o seu corpo formando o número 2 e ten 2 debuxos no seu lombo. Vive no monte de Santa Marta, debaixo dunha pedra moi grande. A Susi 2 gústalle moito tomar o sol, coma a todas as serpes. Ponse coma un 2 e pasa horas quentándose mentras fai así. A Susi 2 tamén lle gusta asustar a xente. Ponse ben dereita, saca a lingua 2 veces e fai así. Un día estaba tomando o sol tranquila cando escoitou croac, croac, croac. Susi 2 asustouse moito porque nunca oíra nada parecido. Estirou o corpo, mirou cara a un lado e cara a outro sacando a lingua. Alí estaba o animal máis estrano que vira nunca. Era verde, tiña os ollos moi saltóns e unha lingua tan grande coma a súa. Que sería? Susi 2, aínda co medo no corpo, ergueuse e preguntoulle: «Ti quen es?» A Ra sorriulle e dixo: «Son a Ra Renata e teño un problema. Poderíasme axudar?» «Claro», dixo Susi 2, «que che pasa?» «Estou buscando unha poza onde vivir. Coñeces ti algunha?» «Por suposto, a carón da pedra onde vivo hai unha. Imos vela». E alá foron Susi 2 e Renata. E tanto lle gustou a poza a Ra que quedou a vivir nela. E falando moi baixiño, rematamos o contiño.